Desartellado un punto de venda e distribución de droga en Boiro. Foi no marco da denominada Operación Cigarreira. A Garda Civil detivo a dúas persoas, un pai e un fillo, e investigou a outras 4 máis, por varios delitos contra a saúde pública. O parecer a investigación iniciouse o pasado mes de novembro, a raíz das denuncias de moitos veciños da zona, que sospeitaban da existencia dun punto de venda de sustancias estupefacientes, ao que acudían numerosos toxicómanos da comarca. Segundo informaron fontes do propio Instituto Armado, na zona en cuestión, en pleno casco urbano, rexistrábanse tamén neses meses un incremento importante dos roubos, que podían estar vinculados a estas persoas que a diario acudían ao piso na procura da droga. Na operación, a Garda Civil fíxose con 388 doses de heroína e 180 de cocaína, así como con preto de 500 euros en efectivo, un vehículo e 2 teléfonos móviles. A droga aprendida podería ter un valor no mercado de aproximadamente uns 10.000 euros. Todas as dilixencias instruídas durante a operación foron remitidas ao xulgado de primeira instancia e instrucción número 3 de Ribeira.